Hola, bos días a todos. Vamos a iniciar o pleno de 31 de octubre. Propóñovos guardar un minuto de silencio polo desastre de Valencia, polas víctimas do desastre de Valencia. Quen contabiliza o tempo? Gracias. E continuamos. Bueno, disculpamos a Johnny porque non puido vir por temas personales e non sei se... Disculpar tamén a Xosé Ferreiro, que tamén. Vale, disculpamos tamén a Xosé Ferreiro. E entón pasamos ao primeiro punto, que é a aprobación da acta. Non sei se hai algunha intervención, se hai algunha cuestión con respecto á acta, que todos teñen. Non. Pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. Unanimidade. O segundo punto é expediente 889-2024, peche de liquidación orzamento. Dar conta do peche da liquidación. Non sei se todo o mundo ten a documentación, non? Todo o mundo lle chegou, verdad? Pois queda dado conta. Terceiro punto. Moción do BNG relativa á aprobación do regulamento para as sesións do Pleno Municipal. Ten a palabra o portavoz do bloque para defender esa moción. Sí, vimos a presentar esta moción, señor alcalde, porque é evidente, non? O pouco respeto que se lle ten neste pleno ao pluralismo político por parte do equipo de goberno. Vostede, e debe o saber a cidadanía, impide deliberada e conscientemente que os grupos da oposición presenten iniciativas neste pleno. Faino dunha maneira total e absolutamente arbitraria, é dicir, faino porque lle peta, e hai que dicirlo como é, sen xustificación de ningún tipo, da noite ao día cambiando criterios, e como se os dereitos dos concelleiros e concelleiras da oposición non existisen, desleixando e despreciando a cidadanía que nós, por suposto, tamén, gracias, representamos. Non lle gusta que nós falemos neste pleno, teno dito ou insinuado en máis dunha ocasión. Seguro que se por vostede fora prohibiría que nós estivésemos aquí sentados nesta cadeira, que nós representáramos tamén á cidadanía do Outeiro de Rei. Compórtase vostede como aquel neno caprichoso do patio da escola que colle a pelota e di que é súa, pero sabe que, señor alcalde, o goberno e a esta alcaldía e esta vila do Outeiro non é súa, é dos cidadáns e é das cidadás que, insisto, aínda que a vostede non lle guste, nós tamén representamos. Nós non falamos neste pleno porque a vostede lle guste, porque vostede o permita ou por deferencia súa, falamos porque temos dereito. Temos dereito a falar, representamos, insisto, a cidadanía do Outeiro de Rei. Voulle ler un extracto dunha resolución que non é miña e seguro que sabe a quen se refire. No que se refire á limitación de mocións por grupo, é preciso que as decisións á hora de incluír ou non un asunto na orde do día do pleno sexan argumentadas, motivadas e sustentadas nalgún regulamento. Digámoslle á cidadanía, señor alcalde, porque seguro que vostede non o fai, que a Valedora do Pobo xa ten reprendido en varias ocasións a este concello por non ter un regulamento que organice as sesións plenarias. Digámoslle á cidadanía, porque vostede seguro que tampouco o fai, señor alcalde, que a Valedora do Pobo, que é o máximo expoñente da defensa dos dereitos fundamentais nomeada polo Parlamento da Galiza, Ten sinalado no informe ao Parlamento deste ano a este Concello de Outeiro de Rei como incumpridor e obstaculizador dos dereitos dos concelleiros e concelleiras da oposición. Vostede non parece saber o que é a democracia, nin lle sona de lonxe, non lle gusta escoitar a quen non lle canta as louvanzas e non lle dá a razón. E insisto no que lle dicía ao principio da miña intervención, seguro que se puidera, gustaría de censurarnos, calarnos e silenciarnos, e é o que está, desde logo, intentando. A democracia é moitas cousas, a democracia é concordia, é explicar as cousas e non ter reparo en fiscalización, en ser sometido ao control da cidadanía. Vostede non escoita, non dialoga, non permite falar, non explica nin nada que remotamente se lle pareza. Vostede dirá, e son previsibles, seguro, é algo que lle gusta repetir constantemente, vostede dirá que non ter un regulamento fai un favor á oposición porque non limita o tempo. Limíteo, señor alcalde. Vostede sabe, igual que sei eu, e sabe calquera persoa que vexa estos plenos, que os concelleiros e concelleiras da oposición raramente ou prácticamente nunca gastan máis de 5 minutos por intervención. Limite o tempo. Para nós non vai a ser ningún obstáculo para a nosa labor parlamentaria. Dirán vostedes, como dice vostede sempre, que a culpa é de Pedro Sánchez, de Cataluña, de Puigdemont, incluso de Zapatero. Dirá vostede aquelo de aqueles sitios onde vostede gobernan. Paréceme perfecto toda esa liña argumentativa, señor alcalde. Eu, pode que lle pareza ben parecido, non son Pedro Sánchez, pode que me ralee un pouco a cabeza, non son Néstor Rego, e a compañera da miña esquerda non é Ana Pontón. A diferencia de vostede, os concelleiros e concelleiras do BNG, cando vimos aquí, vimos a falar de Outeiro de Rei. E o que pasa fora de Outeiro de Rei poucas veces nos importa. Eu levo máis de un ano aquí como concelleiro e non lle escoito vostede a falar nas súas intervencións máis que de Zapatero, de Pedro Sánchez, da presa do Narla ou de que pobriño este concello que non lle dan cartos abondo. A democracia é responsabilidade, facerse cargo do que tamén un fai mal. Prego que se deixe, ou pode barallar deixarse de intervencións de 50 minutos nas que se fala de todo menos de Outeiro de Rei. Nós non traemos aquí cuestións que non pertenzan a este pleno. Nós non acusamos a vostede de cousas que compañeros do seu partido fan ou teñen sido condenados penalmente ou no contencioso administrativo por facer. Nós non facemos eso, porque creemos que non é necesario e non é respetuoso coa ciudadanía a que nós representamos. Nós, cando vimos aquí, falamos do Outeiro do Rei. O que pase fora, como dicía antes, pouco nos importa. Aínda digo máis, cando vostede trae aquí interpelacións á Diputación de Lugo que benefician á cidadanía de Outeiro e están nas actas dos plenos, nós votamos a favor e non temos ningún problema con iso. Preguntaba allí nun dos meus primeiros plenos, preguntábame se era vostede un cacique ou un tirano. Descubro co tempo, señor alcalde, que ten vostede capacidade de ser as dúas ao mismo tempo, non? Dime vostede en ocasións, supoño que intentando ofender de algunha maneira un pouco extraña que non acabo de comprender, que parece que veño aquí a darlle leccións. Non é certo, pero permita que hoxe lle dea unha. Probe a democracia, señor alcalde, igual descubre que lle acaba gustando, nada máis. No. Nos, habitualmente o noso grupo non lee as mocións, todos os concelleiros e concelleiras teñen un texto da moción, nós nunca lemos o texto íntegro da moción, nós vamos aquí a facer unha defensa adicional ao texto propio da moción. Se queren que lea a moción, leo a moción, non hai ningún problema. No. Disculpadme un segundo. En contestación á súa moción, quero deixar claras moitas cousas, porque eu creo que ustedes nin escoitan, nin queren entender, pero eu lles vou a dar unha contestación á súa moción. En primeiro lugar, que terá en conta, para contestar esta moción hai que, en primeiro lugar, que ter en conta o que establece o artículo 21 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora de bases de réxime local, que di que lle corresponde á alcaldía convocar, presidir as sesións do pleno. E, á súa vez, o artículo 32 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, 28 de novembro de 1986, establece o siguiente: El orden del día de las sesiones será fijado por la alcaldía o presidente asistido de la secretaría. En el orden del día solo pueden incluirse los asuntos que hayan sido previamente dictaminados e informados o sometidos a consulta de la comisión informativa que corresponda. En el orden del día de las sesiones ordinarias se incluirá siempre el punto de ruegos y preguntas. Así pues, será a alcaldía o órgano competente para a convocatoria das sesións Para fixar a orde no día das mesmas, establecendo os puntos que van a ser tratados en cada unha delas, posto que así o determina a legislación vixente, que lle atribúe esta competencia. Por elo, a alcaldía non estará obligada a incluir en dito orden do día os puntos plantexados pola oposición e solo os incluirá se o estima conveniente. En ambos preceptos son concordantes os artículos 47.2 do texto refundido das disposicións legislativas vixentes en materia de régimen local de 1986 que di: salvo en casos de urgencia, non se tratarán máis asuntos que os señalados en el orden del día de cada sesión, que formará el presidente y se distribuirá a los miembros de la corporación con antelación mínima de 2 días hábiles. Por tanto, a formación do orden do día é facultade da alcaldía. Dentro da dita facultade, a alcaldía é quen pode e debe priorizar uns asuntos respecto a outros. Segundo, doutra banda, está o dereito dos concelleiros que exercen o seu cargo, que inclúe a presentación de proposicións. Así, por exemplo, temos a sentencia do Tribunal Superior de Xusticia que Castela Mancha, do 11 de xulio de 2014, que di: entre as atribucións do Pleno atópase a de control, fiscalización aos órganos de goberno municipais. Para iso, poden formular proposicións, mocións, rogos e preguntas. O artículo 46.2 do Lei RVRL dispón para o efecto que nos plenos ordinarios a parte dedicada ao control dos demais órganos de corporación deberá presentar sustantividade propia e diferenciadora da parte resolutiva, debéndose garantir de forma efectiva no seu funcionamento e, no seu caso, na súa regulación, a participación de todos os grupos municipais na formulación de rogos, preguntas e mocións. En exercicio das súas competencias, a alcaldía pode incluir ou non as propostas, pero para excluílas debe facelo motivadamente. Pode excluir asuntos propostos en materia alleas á competencia do Pleno. A realidade é que neste concello de 5.300 habitantes existen tres grupos políticos, o PP, que goberna, o BNG, e o PSOE, que está na oposición. A día de hoxe non existe regulamento orgánico municipal regulador porque, <clears throat> a xuicio do equipo de goberno, a normativa existente en materia de réxime local é tremendamente ampla e concreta no desenvolvemento das sesións, o cal nos otorga unha cobertura legal precisa para desenvolver correctamente os plenos, xuntas de goberno local e comisións informativas. E o certo é que alí onde existe aprobado un regulamento orgánico municipal, a súa única función é reproducir literalmente o contido do ROF e únicamente limitar as mocións presentadas pola oposición, os tempos de intervención nas deliberacións e a cantidade de rogos e preguntas que poden presentar os grupos. Así, por exemplo, poñemos exemplos de algúns concellos e algunhas outras administracións locales. Así, por exemplo, o artigo 28 do Regulamento Orgánico Municipal de Laracha, con case 12.000 habitantes e 17 concelleiros, publicado no BOP de Coruña de 12 de xuño de 2015, di: o grupo municipal poderá formular como máximo, os grupos municipales poderán formular como máximo cada un tres mocións, tres rogos e tres preguntas. O Concello de Santiago, con case 100.000 habitantes e de 25 concelleiros, plantexa a seguinte limitación no seu regulamento orgánico municipal. En cada sesión do pleno, cada grupo político poderá presentar como máximo dúas proposicións, unha comparecencia, tres rogos, tres preguntas, unha interpelación, catro mocións e unha moción de urxencia. No caso de presentar a moción de urxencia, computarase dentro do número máximo de mocións que corresponden a cada grupo político. O Concello da Coruña, <coughs> con case 250.000 habitantes e 27 concelleiros, di no seu regulamento orgánico municipal: na presidencia pode limitar hasta un máximo de tres as mocións que presente un grupo municipal en un mismo pleno ordinario. E respecto das preguntas di: poderán presentar por cada grupo hasta un máximo de tres preguntas de respuestas oral en cada pleno ordinario, que deberá presentarse por escrito en el registro general del pleno. En relación á Diputación Provincial de Lugo, moito máis cerca, co Regulamento Orgánico Municipal Público no BOP, de Lugo, o día 3 de outubro de 2020. Di literalmente: as mocións formuláranse sempre por escrito e presentaranse no Registro General da Diputación con antelación suficiente para que poidan ser incluídas na orden do día do Pleno sen prexuízo do disposto sobre os asuntos de urxencia. Conterán unha parte expositiva xustificativa desta e unha proposta de resolución. En canto ao número de mocións a presentar, por cada sesión será dun máximo de dúas por grupo, un máximo de dúas por grupo. E xa por rematar, o Concello de Lugo, que di en cada sesión de pleno, sustanciaranse como máximo por cada grupo político dúas proposicións, unha comparecencia, dous rogos e dúas preguntas, excluindo deses límites as mocións de urgencia. Con todo esto, con todo exposto anteriormente á vista da súa moción, cabe facer as seguintes consideracións. É público, porque así se lles informou en múltiples ocasións, que esta alcaldía ten o compromiso de incluir sempre na orden do día de todos os plenos ordinarios, aparte de todos os asuntos que proceda, unha moción de cada grupo político. A vista de todos os datos que se lles acaban de facilitar, parece máis que razonable, pois é obxectivo e xusto. Tamén se lle informou en moitísimas ocasións que de presentar varias mocións un grupo, na orden do día irá incluída aquela que fora presentada en primeiro lugar no rexistro de entrada. E isto é así porque non son quen de facer un análisis sobre cal das mocións que ustedes presentan é a máis importante ca outra, sendo a criterio da data de presentación máis obxectivo. A maiores de que todos os plenos ordinarios incluyen sempre unha moción de todos os grupos políticos, os grupos teñen a facultade de presentar, rematados os asuntos da orden do día, as mocións de urxencia que consideren. Non se lles puxo límite a isto, e será o pleno da corporación quen, analizado si o asunto ten a consideración de urxencia ou non, proceda a aprobar ou non a súa urxencia. A maior abundamento, non existen límites nos rogos e as preguntas. E non existe límite nas intervencións dos voceiros. De feito, no grupo do BNG permíteselle falar ao voceiro, e aos outros concelleiros, pois en moitas sesións cada un defende unha moción, o cual nos parece ben perfectamente. Así, o reglamento da Diputación Provincial de Lugo, publicado no BOP de Lugo de 3 de decembro de 2020, regula respecto a isto algo limitado. A intervención nunha primeira quenda de cada grupo non excederá no seu conxunto de 6 minutos. Pode observarse que a Diputación de Lugo é moito menos complaciente cos dereitos da oposición no desenvolvemento das sesións plenarias que este Concello de Outeiro de Rei. Por outro lado, é imposible non mencionar todas as mentiras que figuran na moción. Primeira mentira, cando di é criterio azaroso e completamente arbitrario da alcaldía que a oposición só pode presentar unha moción para o pleno, isto é completamente mentira. Vostedes poden presentar as mocións que queiran, pero na orden do día só figura unha. Segunda mentira, cando di escollendo a alcaldía baixo criterios en ningún caso sequera comunicándonos á oposición. Isto tamén é completamente mentira. Ou son sordos ou mentirosos, pois en múltiples ocasións informáronlles cal é o criterio a seguir de ser varias as mocións presentadas, como dixemos antes, a primeira. Terceira mentira. Cando di o alcalde ábrese a permitir unha segunda iniciativa se ao seu xuicio existen motivos de urxencia para levala. Isto é tamén completamente mentira. Eu sigo a lei e logo de rematar os puntos da orden do día, pregunto aos grupos se teñen algunha moción urxente que presentar e logo de exponer a urxencia da moción, esta se vota polo pleno, non o decide o alcalde. Cuarta mentira, cando di mudan constantemente os criterios para podermos presentar esa única moción. Isto é outra burda mentira. O criterio é claro, unha moción por grupo na orden do día. É non presentala antes da comisión, de non presentala antes da comisión informativa, estánse incluído neste órgano por vía de urxencia e así chegan ao pleno perfectamente dictaminadas. Quinta mentira. Non existe ordenación algunha dos debates. Outra mentira máis. Pode ver calquera pleno dos que están na web publicados, se non os lembra, e verá que se desenvolven perfectamente ordenados, diferentemente a que non lle guste a usted. Nada que argumentar sobre o tempo que emprega esta alcaldía en defender os asuntos, pois a oposición, a diferencia de outros organismos, como a Diputación de Lugo, aquí non ten límite tampouco de tempo nas intervencións, polo que non vai ser a oposición quen teña tempo ilimitado para falar, pero a alcaldía limitado. Xa, por suposto, nada que argumentar sobre de que fala esta alcaldía, pois xa sería o colmo que me dixeran de que teño que falar, e de que non. Fala, por último, a moción de que acuden ao Valedor do Pobro. É certo, tamén acuden á Fiscalía e ao Xulgado Contencioso Administrativo, todo con tal de ser protagonistas, pero ningún lles deu a razón a día de hoxe. De feito, hai unha condena en costas ao seu grupo que aínda non fixeron o ingreso neste concello. Únicamente a Valedora do Pobro atendellos e fixo a este concello unha recomendación de aprobar un reglamento orgánico municipal que entenderá que coa maioría absoluta que ten este grupo, a súa aprobación suporía que o desenvolvemento do pleno sería idéntico a como é agora. Sería absolutamente idéntico. É imprescindible que entendan que non existe unha soa norma legal que exixa a aprobación dun regulamento orgánico municipal para que funcione un pleno. Á vista de todo o exposto, é claro que a maioría das corporacións locais regulan o número de mocións máximas a presentar polos grupos municipais. Ningunha corporación mínimamente seria permite que se presenten mocións ata o infinito, pois podería convertirse nun verdadeiro pesadelo o desenvolvemento dos plenos, e tampouco se pode estar cambiando de criterio continuamente, permitindo nun pleno tres mocións á oposición porque hai poucos asuntos e noutro unha moción á oposición porque hai moitos asuntos. O máis adecuado, e así o fan en principio prácticamente todos os entes locais, establecer un número máximo de mocións con independencia das mocións de urxencia, os rogos e as preguntas. Eu creo que con esta contestación que pretendín escribila e leela para non me olvidar de nada, pois creo que queda perfectamente claro que todo o que dice usted nesa moción, todo o que pretende dicir usted ao largo de moito tempo, de que non teñen os seus dereitos cubertos e que se lles permite e que non se lles permite defender as súas mocións, as súas iniciativas, pois é absolutamente falso, porque nosotros nos adaptamos estrictamente ao cumplimiento da lei para o desenvolvemento destes plenos. Precisamente este detalle de que eu creo que tiña que intervir a continuación. No, non tiña por que intervir a continuación. Habitualmente nestes plenos soe ser así. A moción presentada polo grupo un dos grupos da oposición, despois intervén o outro grupo da oposición e finalmente o alcalde. Se iso estivese recollido nun regulamento, seguramente o mellor non teríamos, Pois mire, bueno, este detalle. Perdone que interrumpa. A Diputación de Lugo que ten un regulamento en cada vez interveñe dunha maneira diferente o grupo da oposición. Bueno, pero sempre se pode acudir a ese regulamento para facer calquera reclamación. Vale. Neste momento só podo reclamar aquí, en viva voz. Usted ten a súa intervención agora, Ben, faga, vouno si quere. facer. Pois eu lembro que na comisión de abril, para o pleno de abril deste ano, eu presentei dúas mocións, unha pola lei de benestar animal, que se cuidase a lei de benestar animal aquí en Outeiro de Rei, que foi, por certo, rexeitada, e outra, precisamente, pedindo un regulamento para a organización dos plenos e comisións. E máis, nos acordos que eu presentaba, pedía non só o que máis ou menos están presentando o BNG, senón tamén, aparte os tempos de intervención ou réplica dos que cada voceiro dispón, que penso que é bastante importante,. E por último, a organización da posible participación veciñal dos plenos, porque tamén os veciños teñen dereito a participar aquí. E por outro lado, eu quería saber cando se nos informou deste cambio de pasar de dúas mocións, como se fixo sempre desde que son concelleira aquí, a unha. Eu non recibín ningún correo electrónico, en ningún pleno se comentou semellante cousa, nin tampouco en ningunha comisión. Bueno, nada máis. Eu creo que xa queda claro o que quería dicir. Non hai nada máis, porque se vostedes non queren facer un regulamento, pois entón teremos que seguir. En máis de un pleno comentamos e se lle dixo desde esta alcaldía que se presentaría unha moción e despois presentaría por urgencias que quixeran. En máis de un pleno. E con respecto á participación municipal dos veciños, pois realmente eso non o planteamos porque eu non o veixo facer nin siquiera nos grandes concellos. Entón, en principio, eso non o temos plantexado. Ben, pero. Se se pode facer unha pequena réplica Sí, diga. Breve e telegráfica. Paradóxico, de ser paradóxico hasta certo punto desde un punto de vista triste tamén, extraño que vostede todos os exemplos de concellos que vai a buscar, corrixo, que lle foron buscar, son de concellos que teñen un regulamento. É dicir, vostede cita constantemente exemplos de concellos que teñen un regulamento para argumentar que vostede non necesita. Se tan claros son os criterios, escríbaos. Un regulamento non é outra cousa que deixar iso sobre escrito e telo todo claro en ningún tipo de dúbida. Houbo unha comunicación oficial de cambio de criterio? Non. O criterio cámbiase artificialmente no pleno de febreiro de 2024, sin aviso previo de ningún tipo. Nós temos, e están nas actas e están nas convocatorias do orde do día, plenos de 2023 con dúas mocións, sin ningún tipo de problema. En febreiro do 24 cámbianse. Paradóxico, quizáis un pouco por alusións con respecto a plenos previos, señor alcalde, se quere convertir isto nun debate xurídico, facémolo, eh? Ahora, vostede tenme dado aviso en varios plenos que este non é un debate sobre normas, que é un debate político. Bueno, se quere falar de normas, falamos. As normas, é seguro que quen lle escribiu esa resposta, que tamén o sabe, as normas interprétanse. E a valedora, digamos, nas resolucións e dictames que lle comunicaron a vostede incesantemente, non menos de tres ocasións, dille que malia o que diga a lei, e vostede dixo tamén na súa intervención, as circunstancias de aceptación ou non aceptación dunha moción teñen que ser motivadas. Cal é o motivo de que vostede non deixe presentar máis dunha moción? Dígollo eu, porque non lle dá a gana. Porque nós presentamos unha moción cando hai outras sete da súa parte na orde do día e tamén só nos deixa presentar unha cando non hai absolutamente nada na orde do día do pleno, como é o día de hoxe, que prácticamente agás a rendición de contas non hai nada para falar hoxe. Co cal non me diga que isto non é caprichoso porque é a pura definición do capricho. Vostede deixa presentar unha porque non lle peta deixar presentar máis. E todos os exemplos que vostede mencionou deixan polo menos presentar dúas. Todos. Concello, Deputación, o Concello da Laracha e o Concello da Compostela. Quere parecerse a eles e por eso os cita? Faga un regulamento. Quere deixar solo unha? Coas normas que vostede lle dou Dios a entender, escriba ou faga un regulamento. Non entendemos tampouco a teima de no, o criterio está suficientemente claro non o estaba de inicio e non o está agora. Porque, como vostede sabe, e é obvio e evidente, os días, por exemplo, para a convocatoria das comisións informativas de asuntos do Pleno varían E a veces son tres, a veces son catro, a veces son cinco. Co cal, non veña vostede a dicir, permítame a vulgaridade, non veña a dicir milongas neste pleno porque, por exemplo, podíamos ter un pouquiño de respeto á cidadanía que está vendo esta participación plenaria e non dicirlle mentiras. E se quere cobrar as costas do procedimento, fale coa súa abogada, dígalle como se fai o seu traballo, porque para cobrar as costas hai que facer cousas. Non simplemente clamar ao ceo que as hai que pagar. E se quere entrar no debate de por que fomos ao contencioso e por que se xeraron esas costas, falámoslo diante da cidadanía, cando queira, sin ningún problema. Rematou. Rematei. Vostede pode facer o debate que queira, pero ten un cargo en costas ao seu grupo que todavía non ingresou neste concello. Falamos cando queira. Así de claro e sencillo. Falamos do porqué cando queira. Contradice o que dicía a voceira do PSOE fai 2 minutos, que decía que non se enterou nunca cando se cambiou, e acaba de dicirnos o portavoz do bloque que no pleno de febreiro, que agora tampouco recordaba, pero sabía que se había comentado en máis de un pleno. Claro, usted está empeñado en ter un regulamento, pero porque a usted lle dá gana, porque quere. Pero hai centos de concellos na provincia que non teñen regulamento. Eu póñolles un exemplo de regulamentos para que vexan que limitan, en algúns casos incluso máis do que limitamos nós aplicando a lei con normalidade, que se pode funcionar, e así funcionan a imensa maioría dos concellos funcionan sin regulamento. E nosotros consideramos en principio que non é necesario ter un regulamento. Os días para a convocatoria, nosotros sempre cumplimos a norma, evidentemente, sempre cumplimos a norma. Nunca deixamos menos días do que a norma marca, polo tanto, eso non quere dicir que non se poida facer con antelación, que generalmente tampouco facemos, pero bueno, o que sí hai que deixar uns días o tempo regulamentario, e sempre o deixamos, absolutamente sempre. Hai outras administracións onde se nos convoca con moito máis rapidez, ao mellor para unha comisión do que facemos aquí. Entonces, o que pasa é que ustedes, como non teñen argumentos políticos para defenderse, pois están sempre utilizando temas jurídicos e temas de debate que realmente aos nosos veciños non lles importa, e además téñeno demostrado claramente, porque os debates aquí, o que non fan en moitos concellos, en moitísimos, onde gobernan ustedes, son absolutamente públicos, transmitidos en directo e quedando colgados na página web, para que se vexa, como dixen moitas veces, o que dicimos cada un e como dicimos. E despois, os que teñen a última palabra para decidir quen está aquí non somos nós. Nós temos unha cantidad insignificante. Son os veciños. Entonces eso véñeno repetindo legislatura tras legislatura. Usted, como acaba de chegar, ao mellor pensa que vai cambiar isto. Pero vexo difícil que usted sexa capaz de cambiar nada desto que como funciona neste concello, porque cumprimos a lei, estamos ao lado dos veciños, procuramos darlles os máximos servicios posibles, e aí está a atracción que temos hacia este concello de xente de fora, cando noutros concellos o único que está facendo é perdendo población, nos que gobernan ustedes tamén, por suposto. Entonces, pues mira, nosotros consideramos que vamos a seguir a mesma liña porque me parece que é o lógico e o normal que fagamos. Vamos pasar a votar a súa moción logo. Votos a favor da moción. 3. Votos en contra. 8. Queda rexeitado. Declaración institucional da encomenda do Declaración institucional e condena do asesinato homófobo de Samuel Luiz. É unha declaración institucional que nos presenta o PSOE, que xa nos la presentou na comisión. Sí. Que entendo que non haberá ningunha modificación por parte de naide, porque naide dixo nada. Entonces, se a consideramos como que estamos todos de acordo, pois eu pediría ya á señora secretaria que nos la lea como declaración institucional. O 4 de xullo de 2021, Samuel Luiz, un mozo de 24 anos, foi asasinado na Coruña tras unha brutal agresión homófoba. Este asasinato, que conmocionou a toda a sociedade, puxo de manifesto, unha vez máis, a persistente e violenta LGTBI-fobia que segue presente no noso país. A resposta social foi inmediata, con manifestacións en toda España pedindo xustiza para Samuel e condenando a violencia homófoba. Estas accións demostraron que a sociedade reclama políticas máis contundentes para protexer os dereitos do colectivo LGTBI e garantir unha convivencia libre de odio e discriminación. Con todo, este crime non é un feito illado. Os delitos de odio e, en particular, os relacionados coa orientación sexual e a identidade de xénero, experimentaron un preocupante aumento nos últimos anos. Según os datos do Ministerio do Interior, estes duplicáronse en Galicia nos últimos 5 anos, amosando unha tendencia preocupante que require unha resposta firme e coordinada por parte das institucións. O xuízo polo asasinato de Samuel Luiz representa un momento clave non só para facer xustiza, senón tamén para reafirmar o compromiso das administracións na loita contra a LGTBI-fobia. As políticas públicas deben centrarse en previr estes delitos, protexer as vítimas e fomentar unha cultura de respeto pola diversidade. A violencia e a LGTBI-fobia non poden ter cabida nunha sociedade que aspira á igualdade e á convivencia pacífica. O Pleno do Concello de Outeiro de Rei aproba esta declaración institucional e acorda: Condenar a agresión homófoba que causou o asesinato de Samuel Luiz e expresar o rexeitamento máis firme desta corporación ante calquera forma de violencia e odio motivada pola orientación sexual ou a identidade de xénero. Trasladar o apoio e a solidariedade á familia e amigos de Samuel Luiz, así como o seu compromiso coa xustiza. Instar ás administracións públicas competentes a intensificar as accións dirixidas a erradicar a LGTBIfobia e calquera forma de discriminación e odio, mediante políticas educativas, campañas de sensibilización e o apoio ás vítimas. Condenar todas as condutas que atenten contra a dignidade e os dereitos do colectivo LGTBI e manifestar o compromiso deste Concello coa construcción dunha sociedade inclusiva, diversa e libre de odio. Pasamos ao seguinte punto, que son rogos e preguntas. Rogos. Antes dos rogos e preguntas, nós queríamos defender a urxencia dunha moción que se presentou antes da convocatoria da Comisión Informativa de Asuntos Locais. Pois pode facer. A nosa moción leva por título Moción relativa ás medidas de fomento, promoción e visibilización do uso da lingua galega, e os motivos que nos levan a defender a urxencia desa moción son fundamentalmente os seguintes. Se analizamos a situación da lingua no conxunto do país, vemos datos como os seguintes: a caída en picado no ensino público, como demostra a avaliación da competencia bilingüe dos idiomas castelán e galego do alumnado de cuarto de ESO nun estudio publicado polo Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, unha mingua de máis do 17% no uso do galego en entornos laborais, froito dunha investigación do doutor Miguel Guisantes, e, máis recentemente, en datos que saíron á prensa, que foron debidamente analizados xa, datos do Instituto Galego de Estadística que nos colocan diante de, por exemplo, as seguintes realidades. O galego é, por primeira vez na nosa historia, en toda a historia deste país, a lingua menos empregada a diario pola cidadanía. Na franxa de 5 a 14 anos, prácticamente o 33% da poboación di non saber falar nada ou moi pouco de galego, e case un 15% nin siquiera o entende. Nas persoas menores de 17 anos, menos dun 5% fala cos seus compañeiros e compañeiras en lingua galega e case o 50% faino exclusivamente en castelán. Crece prácticamente o dobre a porcentaxe de persoas que non fala nada ou moi pouco galego tamén nos municipios de menos de 10.000 habitantes como este, e crece tamén a porcentaxe de persoas que fala só castelán sempre. Estes son os motivos da urxencia da moción e bueno, pregamos que poida votarse a favor para ler o texto das medidas que propomos ao respecto. Vamos a votar, nosotros non consideramos que é urgente esta moción, que pódese presentar perfectamente para o siguiente pleno, pero vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia. 3. Votos en contra. 8. Queda rexeitada a urgencia. Rogos. Creo que temos dous, non? Non sei cal é o orden, pero bueno. Teño aquí primeiro do PSOE e despois o do Bloque. Os rogos antes das preguntas. Eh? As preguntas e rogos ou rogos as preguntas? Non sei por que orden van. Por no, Primero as preguntas. Primeiras preguntas, as primeiras preguntas logo, No, primeiro foron os rogos. Eh. Eu creo que son primeiro os rogos, pero bueno. Como temos na orden do día posto? Estamos moi. Non se presentaron primeiro as preguntas. Rogos e preguntas. Preguntas. Pero bueno, me dá igual, eh? Non ten trascendencia. Na orden do día temos posto como rogos e preguntas. Entón, o primeiro rogo se fai a favor á señora secretaria de Lema con respecto ao rogo do PSOE. Do PSOE. Ao abeiro do 97.6 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, no artigo 33 do Estatuto de Autonomía de Galicia establécese que corresponde á Comunidade Autónoma o desenvolvemento legislativo e execución da legislación en materia de sanidade e seguridade social, así como a administración e organización de todos os servizos. Sen embargo, de sempre soubemos que en Outeiro de Rei esa correcta administración e organización da que fala dito artigo brilla pola súa ausencia no centro de saúde, E no que atinxe ás consultas para os máis cativos da casa é aínda máis preocupante. Actualmente, a máis de 500 cativos e cativas deste concello, o Sergas só lles ofrece a consulta dun médico un día á semana. Ademais, este pediatra comparte as consultas de Cospeito e Castro de Rei dúas veces por semana en cada concello. En total, a lista deste especialista chega a incluír a máis de 1.600 pacientes, todos eles rapaces e rapazas de entre 0 e 16 anos. De ser case inexistente a atención pediátrica en Outeiro de Rei, pasou a ser totalmente inexistente desde o momento en que este pediatra tivo que darse de baixa médica de longa duración sen que haxa un sustituto especializado en medicina para nenos. Agora mesmo, os pais e nais teñen que levar as súas crianzas ás consultas do médico de atención primaria correspondente e mesmo a urxencias, recomendados por ese mesmos doutores dada a carga de traballo que xa teñen que soportar habitualmente. Alí en urxencias teñen que dar mil explicacións para que os atendan. Os pais e nais atópanse neste momento nunha situación de rabia e impotencia ante o que non saben como dar solución se non é a través de protestas, unha situación coa que o Grupo Socialista de Outeiro de Rei mostramos a nosa solidaridade e apoio, xa que en todas as familias temos nenos e nenas afectados por este enorme problema. Opinamos que este é un paso máis no intento de privatización da sanidade pública en Galicia é un paso máis para que o mundo rural perda habitantes. Se non hai crianzas no rural, non hai futuro para el. Non entendemos como este goberno municipal presume de facer todo polos rapaces e non se ve pola súa parte ningún só movimento de apoio ou intento de solución desta preocupante situación, polo que como oposición, ademais de mostrar a nosa preocupación e ofrecer a nosa colaboración no que estea dentro das nosas posibilidades, queremos presentar ao Goberno do Concello de Outeiro de Rei o seguinte rogo: que medie ante o Sergas para tratar de atopar unha solución inmediata ao problema xerado pola ausencia de pediatra no noso centro de saúde. Lógicamente, non, non tiñamos que contestar nada, pero si que lle vou dicir algunha cousa. Sempre estamos en contacto co Sergas para mellorar ese servicio. E fai moi pouco tempo, se nos achegou unha enfermera pediátrica para reforzalo, para reforzar o dito servicio. E desde logo non é certo que nós perdamos población, máis ben é ao contrario. Realmente son outros os que a perden, nosotros ganamos población e tamén en población infantil. Rogo o siguiente, me parece que é do BNG, creo que non hai máis do Soria, non? Rogo do BNG, relativo ao uso das canles de difusión municipais para aviso de cortes de auga. O pasado 10 de outubro, as veciñas e veciños de Outeiro de Rei sufriron durante varias horas un novo corte de auga. Trátase, canto menos, do cuarto corte de auga neste último ano. Ao igual que acontecera en todos os casos anteriores, diante dun corte de auga, a veciñanza de Outeiro de Rei non ten ningunha canle oficial disponíbel e accesíbel para se informar da existencia dunha avaría, rotura que altere o caudal, da duración prevista da mesma, da volta ao funcionamento do suministro normal ou das parroquias afectadas. Se o corte sucede fóra de horario de oficina ou na fin de semana, nin sequera é viábel chamar ao concello para se informar das circunstancias do corte. Tampouco hai forma de coñecer de antemán cando haberá cortes programados por tarefas de mantemento, mellora ou reparación. Traemos a este pleno a mesma petición que xa trouxéramos vía pregunta ao pleno do mes de febreiro de 2024, sendo que nestes máis de 8 meses ningunha medida en tal sentido se tomou ao respecto. Que dende o Concello se empreguen os medios e mecanismos que xa existen para informar a cidadanía dos cortes, a duración aproximada dos mesmos e a súa reparación vía notificación móvil por SMS ou no apartado avisos na web municipal. Por todo exposto con anterioridade, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei somete a consideración polo Pleno deste Concello este rogo, propoñendo a adopción do seguinte acordo: instar ao equipo de goberno a que se realicen avisos vía espacio web do Concello e ou teléfono móvil para a cidadanía suscrita ao sistema de alertas dos cortes de auga, avarías e imprevistos que afecten ao suministro, informando da natureza do acontecemento que altera o caudal, a duración prevista de reparación e a solución da mesma. Sempre procuramos informar aos veciños cando hai algún corte programado e das averías evidentemente, como é lógico, é normal e de sentido común, non se pode informar porque suceden cando suceden. Por eso son averías. <clears throat> Preguntas, que creo que non hai máis ruegos, non? Preguntas. Pregunta do PSG-PSOE. En relación á rede de saneamento existente en Outeiro de Rei, presentamos a seguinte pregunta. Que previsión teñen de estender dita rede a outros núcleos que o precisan? A previsión é ir chegando a todos os núcleos que técnicamente é posible, en función da disponibilidade económica que teña o Concello e da aportación de outras administracións. Como vimos facendo hasta ahora, ademais. Pregunta do PSG-PSOE. Dado que se están levando a cabo accións de reestruturación parcelaria en Arcos, Sobrada, Paz, San Lourenzo, Taboio e Cela, presentamos as seguintes preguntas. Cal é a data de previsión para o remate da concentración parcelaria? Pensan que será antes das seguintes eleccións? Cal é a previsión do Concello para regularizar os núcleos rurais? Pois mira, é totalmente diferente a situación de Arcos, Sobrada, Paz e San Lorenzo, porque están traballando en ela, está xa bastante avanzada, é moito máis, está máis retrasada de Taboio porque todavía non se decretou, e a de Cela nin siquiera está prevista, me parece que é dunha das que non está prevista, porque non, cando se fixeron as solicitudes, había un número bastante máis pequeno de solicitudes por parte dos vecinos. Non temos máis, eh? Pois non. É unha pregunta de ustedes? Sí. Pois non, Non, Sí que non hai de gestión. Xa, cando la presentaron? Hai días. Non me lembro, pero Xa sabeis facer oralmente ou non? Se non a buscamos, non a podemos Non hai buscar. problema por facelo oralmente, pero Eu tampouco teño aquí, non sei por qué, pero bueno. Sería porque. Pois o mellor fixemos algo mal. No, claro, pero podeila facer igual, aunque non esteña posta por escrito. Aceptaríamos igual. Nada, a pregunta era moi sinxela, simplemente que como no pleno de febreiro do 2020 se había aprobado por unanimidade que se iba a poñer en marcha, se iba a empezar a estudar e buscar financiamento para un CIM no Concello de Outeiro, simplemente era, bueno, pois por ter un pouco de información de como estaba, de como se estaba levando a cabo ese trámite, era simplemente iso. Pero estábamos con obras en algúns locales que creo que xa dixen en ese momento que non tiñamos locales suficientes para poderlo facer, e cando teñamos remodelados algúns locales que nos poden permitir utilizalos, pois nese momento intentaremos gestionar que poder ter un CIM en Outeiro de Rei. Queda recollida a pregunta, verdad? Secretario. Sí. Eu presentei unhas preguntas en setembro, dixéronme que non tiñan daquela os datos para contestar. Eu esperaba que no pleno de hoxe contestaran esas preguntas. Non teño... Non trouxemos esa pregunta, non. Non teño dato. Podemos recuperar e dar no próximo pleno. De que eran esas preguntas? Era acerca das consultas sobre os empresarios de Outeiro de Rei. Non temos os datos todavía, non. Eso no próximo pleno a ver se non nos olvidamos e sacamos os datos recuperando as preguntas e vendo que pregunta para poder contestar. Non habendo máis asuntos, levantamos a sesión..